Señoras e señores, un saúdo moi cordial desde o Pazo dos Deportes de Riazor na Coruña, onde faltan menos de 3 minutos para que dé comenzo o partido que van a disputar os conxuntos de Autopistas do Atlántico, Compañía de María da Coruña e o Majefesa Xuncas de Lugo, partido correspondente á sexta xornada da máxima categoría da División de Honra do baloncesto feminino e que vai a representar o terceiro duelos, o terceiro derbi galego que se vai a vivir nesta temporada dentro do básquet de élite femenino. Os tres representantes galegos, lembren ustedes, os contendentes do encontro de hoxe, Autopistas da Coruña, Majefesa e os Xeros de Vigo. Aí están vendo a aliñación do Majefesa Xuncas, formada por o número 4 Pallás, 5 Pulgar, 7 Simón, 8 Cantalapiedra, 9 Lea, Jacala, 10 Gonzalo, 11 Moraga, 12 Heredero, 13 Butz e a xogadora número 15 Izaskun Oteo, un equipo que dirixe, que adestra por segundo ano consecutivo o madrileño Félix Jordán. O conxunto de Autopistas presenta unha aliñación xa habitual formada polo número 4 Maruxa Armenta, 5 Represa, 7 Ángela Rodríguez, 8 Susana Morán, número 10 Pereiró, 11 Boullón, número 12 Valerie Wetsai, número 13 Chanel Hamilton, número 14 Gisela Massa e finalmente a dorsal número 15 Inés Granel. Un equipo adestrado xa desde hai moitas temporadas por Tono Lagares. Os colexiados que van a dirixir a contenda, dous galegos, o principal o coruñés Juan Carlos Rodríguez, auxiliado polo ourensán Freán. Estes dous equipos afrontan este partido logo no caso do conxunto coruñés de 4 derrotas e unha victoria acadada na sempre difícil cancha do Pep Volador, cancha madrileña do Canoe, mentres que o conxunto lucense ata o momento conseguiu 3 victorias, 2 derrotas, unha en partido televisado diante dos Xerox cun marcador de 58-69 na pasada xornada, que era un derrotado precisamente na cancha do Canoe en Madrid por tan só un punto de diferencia, 80-81. Os quintetos iniciais destes dous equipos formados no conxunto coruñés polos dorsales número 4 Armenta, número 5 Represa, as dúas norteamericanas, tamén está Susana Morán co 8 e Valerie Wetsai e Chanel Hamilton co dorsal número 13 por parte das lucenses, Jacala, Gonzalo, Heredero, Butz e Izaskun Oteo, o quinteto que presenta para este partido Félix Jordán. Atención á primeira posesión de balón con canastra para Susana Morán. Así pois este primeiro parcial de 2-0 no marcador favorable ao conxunto coruñés. Ana Heredero buscando a Dolores Butz, perfecta asistencia de Heredero e perfecta tamén a contestación da norteamericana, unha americana que estivo cuestionada hai unhas xornadas, estivo a piques de ser cambiada por unha bella coñecida da afección galega, pero finalmente parece ser que se vai a quedar esta norteamericana Dolores Butz no conxunto lucense. Estamos no primeiro minuto de partido, o marcador rexistra empate a 2. E aí está Lea Jacala xogando para Majefesa Heredero. Lanzamento de Heredero que non entra, rebote vamos a ver controlado por ninguén, o balón que se perde pola liña de fondo para Autopistas. Aí ven vostedes a Chanel Hamilton, a norteamericana sobre a que recae a responsabilidade reboteadora do seu equipo. Represa buscando a Armenta, Wetsai, Hamilton, lanzamento da Hamilton que non toca nin aro, o balón sen maiores problemas quedou nas mans de Lea Jacala. Gonzalo. Jacala. Butz. Jacala con problemas no control dese balón. De banda para Autopistas. Mantense aínda o empate no marcador. Atención a ese balón recuperado por Nieves. Gonzalo busca acción individual e consigue sacar a primeira falta do partido. Falta que lle vai a caer a Marta Represa. Aí están vendo a repetición como busca o contacto Nieves Gonzalo.
que saca esa falta que lleva ahí a valer o disfrutar de 2 tiros libres. Os 2 convertidos, os 2 primeiros puntos de Gonzalo. Que colocan por diante o Majefesa 2-4 no marcador, a primeira vantaxe do conxunto lucense neste partido. Hamilton. Hai falta de Dolores Wood. Dous tiros para Chanel Hamilton. O primeiro errado. O segundo tampouco, entrou rebote, o segundo defensivo para Lea Jacala. Ana Heredero indicando transición ás súas compañeiras. Aí está Lea Jacala. Dolores Wood. Non entrou ese lanzamento, rebote para Jacala. Tampouco consigue anotar o balón que se lle vai a Dolores Wood. E o balón de banda para Autopistas. Deberá de tocar, é unha das novas normas FIBA. Primeiro colexiado antes de sacar de banda. Na esa presión Nieves Gonzalo consigue recuperar outro balón para o seu equipo. Busca acción individual Gonzalo, que ben taponou ese balón. Marta represa. Balón de banda para Majefesa. Sacará Heredero. Wood. Gonzalo. A defensa individual no Autopistas nestes primeiros compases de 3. Jacala non entra. Rebote Valory Westside, que busca rápidamente a Chanel Hamilton. Maruxa Armenta, lanzamento dentro. Os 2 primeiros puntos para Armenta, que empatan o partido a 4 cando estamos a piques de entrar no minuto 3 de partido. Jacala. Heredero. Para adentro se meteu Heredero, non con a nota. Rebote Hamilton, recupera Lea Jacala. Nieves Gonzalo iniciando ataque para o Majefesa, Izás cun Oteo, unha xogadora que chegou a Lugo procedente do Ado. Jacala, 3 segundos na zona de Dolores Wood, segundo indicou o auxiliar Ourensán Freán. Represa Maruxa Armenta. Hamilton. Lanzamento de Hamilton que non entra. Novo rebote para Lea Jacala. Buscando a Nieves Gonzalo a velocidade no conxunto lucense. Ana Heredero. Dolores Wood. Heredero de 3. Tripla. A primeira tripla do partido. Anotada por Ana Heredero, que lle dá máxima diferencia ata o momento o conxunto lucense de 4-7. E novo balón recuperado por Lea Jacala, o contraataque das lucenses, a canastra convertida por Nieves Gonzalo, e o tempo morto de Tono Lagares en contestación a esa acción que viron aí da tripla de Ana Heredero e do balón posterior que significou a canastra de Nieves Gonzalo. Un tempo morto que se produce no minuto 4 desta primeira metade. Aí están vendo o adestrador. Veían o adestrador do Majefesa, Félix Jordán, con chaqueta vermella Tono Lagares, que solicitou ese tempo morto porque o marcador indica nestes momentos 4-9. Unha diferencia de 5 puntos que se pode argumentar nas numerosas perdas de balón por parte do Autopistas, que posibilitaron
importantes accións de contraataque no conxunto lucense. Sacou de fondo o conxunto de Autopistas. Valory Whiteside buscando a represa. Armenta. A presión, a defensa presionante do equipo de Félix Jordán. Morán metendo o balón dentro para Hamilton. Aí pelexa ca gran envergadura da norteamericana e a tripla que acaba de anotar represa, que pon o marcador en 7-9. Gonzalo Hakala metía o balón para Izaskun, que ben meteu a man Valory Whiteside, que non está entrando en xogo a xogadora que na pasada temporada militara no Dorna, equipo do que tamén procede a madrileña afincada en Lugo, Ana Heredero. Ese lanzamento de Hakala que non entra, balón non sin problemas para Dolores Butt dentro. Hai presión do conxunto de Majefesa sempre sobre saque de fondo das coruñesas. Aí está Valory Whiteside. Hamilton teñen dificultades as coruñesas con esa zona que estableceu Félix Jordán. Atención a segunda falta de Dolores Butt. Decíamos que teñen serias dificultades as coruñesas para romper esa zona presionante que decidiu realizar Félix Jordán para este partido, consciente de que a meirande parte do perigo anotador ofensivo do conxunto coruñés reside no traballo das súas americanas, Chanel Hamilton e Valory Whiteside, e a proba é que son as dúas únicas xogadoras que ata o momento non conseguiron anotar. Agora si, Whiteside anota o seu primeiro punto. O marcador está en 8-11. A falta de 14 minutos 20 segundos para a conclusión do partido. Hakala non entra. Rebote Whiteside. Balón para Marta Represa. Chanel Hamilton. Represa. Marusha Armenta, Whiteside. Represa. Atención ao lanzamento de Armenta que non entra. O rebote de Dolores Butt. Entregou mal ese balón para Hakala. Recuperación de a canastra de Susana Morán. O primeiro troco do partido está preparado xa. Diríxese hacia a zona de trocos Sonia Pulgar, dorsal número 5 de Majefesa, sustituindo probablemente esa xogadora que levaba o balón, Ana Heredero. Perdeu o balón Majefesa. Morán. Hamilton, dentro. Os dos primeiros puntos de Hamilton, que recupera a vantaxe no electrónico Autopistas con ese 12-11 no minuto 7 de partido. Nieves Gonzalo. Ana Heredero. Lanzamento, rebote ofensivo para a propia Heredero. Trata de facerse aí un sitio. Canastra de Ana Heredero, máxima anotadora do partido ata o momento con 5 puntos. Represa, meteu a man Gonzalo, será saque de banda para Autopistas. Marusha Armenta quen saca, Whiteside. Chanel Hamilton. Represa. Anticipouse Heredero sobre ese pase para Armenta, o balón de banda. Restan 15 segundos de posesión Autopistas. Saca Armenta. Hamilton metendo dentro para Whiteside. Lanzamento desta moi forzado, non entrou Dolores Butt no rebote. Nieves Gonzalo. Hakala. Heredero.
Jacala, que ves, entró Jacala, contestación perfecta por parte de Valory Wetsa, y con ese tapón posibilita contraataque o lanzamiento convertido por Marta Represa, que volta a colocar Autopistas por diante no electrónico. O troco que xa lles anunciábamos. Entrou en pista Sonia Pulgar, aí están vendo co dorsal número 5, sustituindo a Lea Jacala, non a Ana Heredero, unha Lea Jacala que si ben contribuiu con sendos roubos de balón e con rebotes defensivos e ofensivos, o xogo do seu equipo está inédita ata o momento na consecución de puntos. Mientras tanto vieron aí a canastra de Dolores Wood, que coloca 14-15 no electrónico, o seu equipo un punto arriba. Alternativas nesta fase de partido. Represa, Armenta, Westside, Hamilton, Armenta dentro. Daza 6-15. Heredero, Pulgar, Gonzalo, Heredero, a falta persoal cometida por Marta Represa, pois é a segunda falta desta xogadora. Balón a banda, indican os colexados. Saca Sonia Pulgar para Nieves Gonzalo. Heredero, Pulgar. Aí está a penetración desta xogadora, canastra, que boa esta acción de Sonia Pulgar, unha xogadora que chegou a Lugo procedente ao Páxinas Amarillas de León, equipo do que tamén outra xogadora, precisamente a armaxe mea de Sonia, está anoado. Atención a ese tiro de 3 tripla que acaba de anotar Susana Morán, con 7 puntos, máxima anotadora do partido, marcador en 19-17. Dos puntos arriba, volve a recuperar Autopistas. Gonzalo, Heredero, Izaskun, Oteo, Gonzalo, Dolores Wood, que porta atrás perfecta de Dolores Wood para Sonia Pulgar, que sacó a falta personal. Vai a efectuar un troco Félix Jordán, séntase Ana Heredero, entra en pista novamente Lea Jacala, aí están vendo. Dos tiros para Sonia Pulgar, errou o primeiro lanzamento. A falta pensamos que foi de Chanel Hamilton. Tamén errou ese segundo lanzamento. Hamilton no rebote defensivo, roubou Sonia Pulgar. Boa defensa de anticipación de Valory Wetsa sobre ese pase para Izaskun Oteo. O balón de banda para o conxunto lucense. Efectivamente, a falta foi a primeira da dorsal número 13, Chanel Hamilton. 3 faltas de equipo ata o momento, Autopistas. Gonzalo, Oteo, lanzamento de Oteo dentro. Os dous primeiros puntos de Izaskun Oteo. E a contestación rápida por parte de Autopistas, aí está nese ataque que dirixe Marta Represa. Maruxa Armenta. E aí está esa canastra conseguida por Morán, que con 9 puntos é a máxima anotadora do partido e quen está aguantando ata o momento o tirón ofensivo do seu equipo. Nieves Gonzalo, Lea Jacala, Dolores Wood. Hai falta. Vai haber troco no conxunto de Autopistas. Vai a entrar en pista. A falta foi a primeira de Valory Wetsa.
Entra Gisela Massa ahí en dorsal número 14, retirándose Chanel Hamilton. 2 tiros para Dolores Wood. Los 2 tiros convertidos, 8 puntos para Dolores Wood. Morán, Massa, Armenta, perdón, Represa. Es así, Marussia Armenta buscando a Morán, balón dentro para Massa, Marussia Armenta, no va a entrar ese balón, rebote finalmente, vamos a ver, para ninguén o balón de banda para Autopistas. Represa, Morán, Valory Westside, Armenta, Massa, a falta, atención a tercera de Dolores Wood. A tercera falta de Dolores Wood. A contestación de Félix Jordán, mandándole prepararse a Olga Moraga. Hay 2 lanzamientos para Gisela Massa, non entrou primeiro. Isto sí ten que ser preocupante para o conxunto lucense, porque Wood ata o momento era o máximo anotador do seu equipo con 8 puntos. A súa outra estranxeira, finesa Lea Hakala, ata o momento non conseguiu anotar ni un só lanzamento. Errou os 2 tiros Massa. Vamos a ver, cada árbitro indica para un lado. Finalmente imponse o criterio do principal, do señor Rodríguez, que dá balón para Autopistas. Represa. Morán. Represa. Massa. Marussia, lanzamento que non entra. E a falta vaise lle pitar en ataque a Valory Westside, a segunda. Vaise Dolores Wood ao banco con 3 faltas personais, 8 puntos. Aí están vendo a norteamericana. Entrou na súa sustitución a xogadora de Vallecas, Olga Moraga. Nieves Gonzalo. Hakala. Pulgar, Gonzalo, Hakala no poste baixo, vale esa canastra e hai falta persoal. A falta persoal, a primeira de Morán, haberá polo tanto tiro adicional para Lea Hakala, que acabou nesa acción os seus 2 primeiros puntos. Anotou o tiro adicional. Vai haber troco no Majefesa. Voltará a entrar en pista en Heredero, sustituindo a Sonia Pulgar. Marta Represa, Morán, balón dentro para Hamilton, que volta a estar tamén en pista. Aí está recibindo o balón para Morán. Na súa defensa Hakala. Ese tiro de 3 puntos non entrou, rebote defensivo Lea Hakala. Nieves Gonzalo, atención ao contraataque. Canastra anotada por Sonia Pulgar, que leva 4 puntos, 22-26. 13 puntos, 4 puntos arriba, perdón, queremos decir no minuto 13, eso sí, de partido. Massa, sin anotar, saca ya falta persoal a Izaskun Oteo, por lo que vai a dispoñer de tiro adicional. Aí están vendo precisamente a repetición. E aí vai o troco. Retírase Sonia Pulgar, entra en pista e a vir un cruzar Ana Heredero. Non entrou o tiro adicional, rebote, atención, para Marussia Armenta. Morán, Represa. Armenta. Chanel Hamilton.
Marta Represa, Morán, línea de fondo, meteu ben a man Olga Moraga, saca para Nieves Gonzalo, buscando a velocidade, a ben Nieves Gonzalo. Heredero, Izaskun Oteo, perfecta o pase de Ana Heredero para Oteo, tamén perfecto tapón de Chanel Hamilton sobre Izaskun Oteo, non entrou ese lanzamento, ese rebote, vamos a ver para quen, para Hamilton, pisou a liña de fondo. Vai haber troco nos dous equipos, vai a entrar Ana Simón por Izaskun Oteo, retírase Marta Represa no conxunto coruñés, entrando en pista Chus Boullón, aí están vendo, co dorsal número 11. Nieves Gonzalo, Jacala, Simón, liña de fondo, trata de remontar, hai canasta de Ana Simón, os seus dos primeiros puntos, e aí está Chanel Hamilton, Chus Boullón, meteu a man Gonzalo, Morán, Masa, Armenta, tocou Olga Moraga, restanlle 9 segundos de posesión a Autopistas. Boullón, 5 segundos, hai falta. A falta de Ana Simón, a primeira. Troco na dirección de equipo de Majefesa, retírase Nieves Gonzalo, aí están vendo, entra na súa sustitución a lucense Sonia Cantalapiedra. Na liña de tiros libres, Gisela Masa, errou o primeiro lanzamento. Aí están vendo, dorsal número 14, Gisela Masa. Conseguiu anotar o segundo tiro libre, 25-28, 3 arriba Majefesa. Vamos a entrar nos 5 últimos minutos da primeira metade. Heredero de 3, tripla de Ana Heredero, 8 puntos, 2 triplas anotadas ata o momento pola xogadora de Alcalá, que ben cortou ese balón Olga Moraga, cando intentaba unha porta atrás o conxunto coruñés. Heredero, vamos a ver o que indican os colexados. Bala canastra de Ana Heredero, hai falta persoal, haberá pois tiro adicional. Aí están vendo a repetición, logo a falta persoal do conxunto coruñés. Falta persoal concretamente de Chus Boullón, a primeira. Aí ven Ana Heredero na liña de tiros libres, non anotou o tiro adicional. Rebote defensivo Hamilton, protexe o diante de Olga Moraga, e aí está Morán buscando a Hamilton. 25-33. 8 puntos de diferencia, a máxima do partido. Acabada ata o momento polo conxunto lucense. Hai falta persoal, que se indica a Sonia Cantalapiedra, a primeira. Entrou en pista a capitana Ángela Rodríguez, sustituindo a Maruxa Armenta. Aí está co dorsal número 7, precisamente Ángela Rodríguez. Buscando no poste baixo perfectamente a Westside, que anota a súa primeira canasta en xogo do partido para 3 puntos. Perdeu o balón Majefesa, 27-33. E a posibilidade de acurtar diferencias para o conxunto coruñés. Ángela Rodríguez, Westside, Hamilton, Westside, facéndose un sitio, non entrou, hai falta.
de Olga Moraga, a primeira. A sétima de equipo. A partir de ahora os lanzamentos serán de 1+1. Sacou de banda xa Autopistas. Boullón. Morán. Boullón. Nuevamente Morán. Hamilton. Perfecto ese balón para Valerie Whiteside. A falta persoal de Simón. A súa segunda falta. Tiro adicional para a norteamericana. Aí están vendo ese pase perfecto e o gran movimento de Valerie Whiteside, que vai a dispoñer de tiro adicional que pode colocar no marcador 30-33. Anotou o tiro adicional, 6 puntos Valerie Whiteside. O seu equipo tan só 3 puntos, logo dun parcial de 0-5. Heredero. Quizás como Teo, que voltou novamente a pista. Heredero. Busca facerse un sitio aí, non entrou ese lanzamento, rebote Whiteside. E a segunda falta de Sonia Cantalapiedra. Haberá lanzamentos de 1+1 e a novena falta de equipo do conxunto lucense. Erró ese primeiro lanzamento, rebote defensivo Heredero. Cantalapiedra. Jacala. Moraga. Perfecta esa continuación de Olga Moraga para Lea Jacala. Anotou o seu punto número 5 a Finesa, 30-35. Curiosamente o conxunto lucense está acadando as súas maiores avantaxes no partido desde que a súa norteamericana Dolores Wood, que ten 8 puntos, está sentada no banco e Hugo meteu ben a man tapando esa línea de pase quizás con o Teo. Estamos nos 3 últimos minutos da primeira metade con ese marcador que viron aí 30-35. Chanel Hamilton. Ángeles Rodríguez. Whiteside. Boa defensa. Rebote. Olga Moraga. Heredero. Moraga. Pelexando aí con Hamilton. Tiña todas as de perder a Vallecana nesa acción. O rebote defensivo pro conxunto coruñés. E aí está Ángeles Rodríguez. Whiteside. Boullón. Hamilton. Rebote Whiteside. A falta. Segunda quizás como Teo. Whiteside que se coloca xa a 8 puntos. E vai a dispoñer de tiro adicional. Hai tempo morto solicitado por Félix Jordán, que vai a dar entrada en pista. Pensamos que a Sonia Pulgar. Aí están vendo o banco coruñés co seu adestrador Tono Lagares. Estamos no minuto 18 da primeira metade con un marcador de 30-35. Félix Jordán, adestrador do Magifesa Xunca, solicitou o seu primeiro tempo morto. Aí están vendo precisamente o adestrador madrileño dando instruccións ás súas xogadoras, que ata o momento manteñen unha vantaxe de 5 puntos que pode reducir Valerie Whiteside se anota o tiro adicional do que vai a dispoñer. Efectivamente hai troco no conxunto lucense. Retírase Ana Heredero, entra en pista co dorsal número 5 Sonia Pulgar. Non hai trocos no conxunto coruñés, que mantén o quinteto formado por Boullón, Rodríguez, Morán e as norteamericanas Whiteside e Hamilton. Quinteto lucense formado por Cantalapiedra, Pulgar, Jacala, Moraga
e Izaskun Oteo. Anotou o seu punto número 9 Valery Whiteside, marcador 33-35. O marcador era de 32-35, non subirán os 2 puntos anotados por Whiteside. A contestación de Sonia Pulgar con 6 puntos, meteu a man aí Hakala, non conseguiu controlar balón de banda para Autopista, saca Morán. Rodríguez, Whiteside, Hamilton, Ángela Rodríguez, recupera Lea Hakala para o conxunto lucense. Sonia canta la piedra entrando en campo de ataque. Pulgar, Moraga, Hakala, que benvío a Izaskun Oteo de Whiteside. Atención que se coloca con 3 faltas personais. Aí está en venda norteamericana, que chegou ao conxunto coruñés iniciada xa a Liga. Non xogou o primeiro partido de Liga que disputara o conxunto de Autopistas en Ferrol diante do Banco Zaragozano, partido que disputaron a máis casón norteamericana Chanel Hamilton, que chegara precisamente nese mesmo día ao aeroporto santiagués da Bacolla. Errou os 2 tiros libres Izaskun Oteo, problemas para sacar ese balón ao conxunto de Autopistas. Finalmente meteu para Morán Hamilton, Morán dentro. 11 puntos, Susana Morán, a máxima anotadora do partido. Lea Hakala, Pulgar, Hakala, pois sen ningún tipo de problemas da marca de Susana Morán, anotou nova canastra, 35-39. Restan 34 segundos para a conclusión da primeira metade. Vaise Valery Whiteside o banco. Hai tempo morto. Hai tempo morto que solicita Tono Lagares a falta de 34 segundos para a conclusión do partido. Vai introducir trocos Félix Jordán para esta última xogada. Pensamos que van a entrar en pista Nieves Gonzalo e Ana Heredero. Están vendo a repetición desa acción, que foi a única tripla anotada por Susana Morán, concretamente o seu punto número 7 dos 11 que leva. Aí entra en pista Massa sustituindo a Whiteside con 3 faltas. Efectivamente, Jordán tamén realizou trocos, entraron Nieves Gonzalo e Ana Heredero. Dispoñerá cando menos dun ataque o conxunto lucense. 30 segundos agora para que remate esta primeira metade. 15 de posesión lle quedan ao conxunto coruñés. Recupera o balón Majefesa, aí está Nieves Gonzalo, Ana Heredero. Buscará probablemente un só ataque o conxunto lucense, quedan 15 segundos. Hakala, Heredero, que perde balón, vamos a ver, recupera Moraga, Hakala, non entra, rebote, vamos a ver para quen. A falta de 3 segundos, balón para Autopistas. 35-39. Non se vai a mover ese marcador. Vai a concluir pois esta primeira metade con un marcador de Autopistas 35 puntos, Majefesa Xuncas 39, unha diferencia de 4 puntos favorable ao conxunto lucense. Lembramos que estes primeiros 20 minutos comenzaron con a canastra de Morán, contestado con 2 tiros libres anotados por Nieves Gonzalo, que empataron o marcador. A partir de aí colocouse por diante o conxunto lucense, que cunhas diferencias que foron de 5 puntos, ata que no minuto 4 solicita tempo morto Tono Lagares, que cando o marcador sinalaba un 4-9 houbo reacción coruñesa, e os seguintes minutos foron de constantes alternativas para un e outro equipo no electrónico, ata que no minuto 15 pega un tirón no marcador o conxunto lucense, propiciado por unha canastra tripla de Ana Heredero, seguida de unha nova canastra de 2 puntos que lle dá unha diferencia ao conxunto lucense de 8 puntos, 25-33, pero reaccionaría ben
o conxunto coruñés ata colocarse neste descanso do partido con un marcador de 35-39, 4 arriba o conxunto lucense. Señoras e señores, imos a devolver durante uns minutos a conexión aos nosos estudios en San Marcos. Estaremos en breve de novo con todos vostedes desde este Pazo Municipal dos Deportes da Coruña para contarlles o que vai ser a segunda metade deste partido. Señoras e señores, novamente un saúdo moi cordial desde a Coruña. Estamos no descanso do partido que enfrontan Autopistas e Majefesa. Lembre, marcador 35-39 para as lucenses. E antes de dar comenzo a esta segunda metade, vamos lles ofrecer un vídeo no que poderemos coñecer un pouco máis de cerca os tres conxuntos galegos que nesta temporada representan o noso país na máxima categoría do básquet femenino español. Isto é o Xeros de Vigo, o Autopistas da Coruña e o Majefesa de Lugo. Cun cadro de xogadoras totalmente remozado con respecto á anterior temporada, o Majefesa Xuncas de Lugo afronta esta campaña como a de transición en busca do que fora un antigo esplendor que o levara a ser considerado durante 3 anos como o segundo clube de España. Tan só Nieves Gonzalo, Sonia Cantalapiedra e Olga Moraga se manteñen dentro do equipo que por segundo ano consecutivo adestra Félix Jordán. A meirande parte das novas xogadoras proceden da primeira división B. O baixo presuposto fixo impensable as fichaxes resoantes e provocou que o adestrador madrileño se plantexase armar unha escadra que se caracterizase pola agresividade e a forte defensa. Da categoría de prata chegaron pois a Cidade das Murallas Ana Simón, Sonia Pulgar, María José Pallás e Izaskun Oteo, esta última nas derradeiras temporadas baixo a disciplina do Ado. No capítulo de fichaxes nacionais hai que salientar a volta de Ana Heredero, que logo dun ano de estadía no Dorna viña a constituir a única fichaxe de zona para as lucenses. Un cadro que se viña a complementar coa finesa Lea Jacala, sobriedade defensiva e puntos garantidos, e a norteamericana Dolores Wood, 203 centímetros que deberían de garantir o dominio debaixo dos taboleiros. Un conxunto que pode adoecer de falta de experiencia, pero que haberá que dar tempo para comprobar o seu rendimento. O equipo, comparado co outras tempadas, pois é moi xoven, sobre todo ten xente que ven de outra categoría e notan a diferencia bastante. O que pasa é que, bueno, faltanos conxuntarnos un pouquiño, pero comparado co outras campañas, quizáis un pouquiño máis frouxo, pero, bueno, a clasificación final dirá o que faremos. Como a meirande parte dos equipos da División de Honra, o Majefesa tamén centra os seus obxectivos en meterse entre os 4 mellores do seu grupo nesta primeira fase para así eludir os posibles problemas de última hora. A bagaxe que ata o momento levan 3 victorias e 2 derrotas manteñen estas aspiracións cando aínda estamos no comenzo da competición. Primero que vamos es a por los 4 primeros y bueno, creo que vamos bien encaminados. Hemos jugado 5, llevamos 3 ganados y estamos en, los segundos empatados 4 equipos. O Autopistas voltou a levar o baloncesto de élite a Coruña. Logo da desaparición de históricos como a Tintoreto ou Tortosa, as coruñesas acadaron o ascenso nos despachos para completar unha división de honra cada vez menos seria. A falta de tempo para completar unha plantilla potente e a inexperiencia son os hándicaps máis importantes que deberán de superar as herculinas nunha temporada na que o seu obxectivo se centrará en manter a categoría, tal e como recoñece o seu adestrador Tono Lagares. Si, noso obxectivo é claro, non? Nos o que temos que facer este ano é consolidarnos na categoría e despois, se somos capaces deso, pois a ver o que sucede o ano que ven, non? Se somos capaces de manter o equipo ou non. Tan só 5 xogadoras se manteñen da pasada temporada no Autopistas. Ángela Rodríguez, Chus Boullón, Inés Granel, Maruxa Armenta e Ana Pereiró, xogadoras todas faltas de experiencia, salvo a capitana Ángela Rodríguez, que xa xogara na anterior etapa do equipo na División de Honra. As novas incorporacións son Marta Represas e Osana Murán, procedente do CDU de Valladolid, e Gisela Massa do ABDA de Valladolid, que xunto as americanas Chanel Hamilton e Valerie Westside complementan o cadro de xogadoras. Un equipo que, sin lugar a dúbidas, vai arrastrar a rémora da falta de pretemporada. No se puede empezar una liga en las condiciones que la hemos empezado, sin haber jugado ningún partido amistoso. Y entonces en estos 4 partidos que llevamos de competición, para nosotros es un rodaje. La adaptación también de nuestras americanas, que encima tuvimos un cambio,
pues lleva a que el juego desarrollado pues sea un poco a trancas y barrancas, con esa falta de tiempo y de planificación. Yo pienso que en la segunda fase de la Liga es cuando empecemos un pouco a compenetrarnos. O rendimento da súa parella de americana será fundamental para este equipo que nesta temporada se marca como obxectivo a permanencia. O poderío reboteador de Hamilton e a contrastada capacidade anotadora de Valerie Whiteside deberán de ser o pilar sobre que se asente o agresivo xogo do conxunto herculino. Os Xeros de Vigo afronta esta temporada na que logo dun curto impás volta á máxima categoría do básquet coas máis outas aspiracións. Así o demostra o feito de que marche imbatido logo de 5 xornadas disputadas, vencendo mesmo en todos os compromisos que disputou de pretemporada. A clave do éxito das olívicas haberá que centralos en lugar a dúbidas na gran compenetración que existe entre as súas xogadoras. Non en vano o equipo que adestra Juan Engelmo mantén o esquelete da pasada campaña na que acadara o ascenso a proclamarse campeón da Primeira División B. Un plantel de luxo no que hai que salientar a presencia de xogadoras novas pero con moita experiencia, como son Nieves Lobón, Belisa González e Ángeles Araújo, perfectamente acompañadas por xogadoras que irrumpen na élite do básquet feminino con moita forza como a Kelly García. A estas xogadoras nacionais de grande calidade haberá que sumarlle a aportación dunha parella de luxo como son as irmáns Jordan. Janine e sobre todo Paulín danlle a seguridade e sobriedade que os Xerox necesitan nos momentos importantes do partido. Un perfecto cóctel que está dando os seus resultados para moitos sorpresivos, pero que a fin de contas colocan as viguesas no liderazgo do seu grupo. Yo creo que cuando el año pasado ascendimos nadie pensábamos que podíamos estar aquí, pensamos que podíamos estar en Primera División, hacer una buena campaña, pero creo que hasta ahora pues estamos superando quizás las previsiones de todo el mundo. Lo que pasa es que quizás pues seguimos con la mentalidad que teníamos el año pasado, que era ganar cada partido, y eso es lo que nos está ayudando a estos resultados. A recuperación da afección foi fundamental para que os Xeros atope o respaldo necesario que o leven volandas mesmo o título de Liga, algo no que xa poden estar soñando as xogadoras. Xa en directo novamente desde o Pazo de Deportes Coruñés, con esa primeira canastra na primeira acción ofensiva do partido por parte do conxunto lucense, que coloca o marcador nun 35-41. Aí está a contestación agora por parte de Autopistas de Ánxela Rodríguez, son os seus dos primeiros puntos. E logo de coñecer rapidamente, moi por riba, os tres representantes galegos, por primeira vez na historia do básquet español, Galicia conta con tres máximos representantes, tanto na categoría feminina, Autopistas, Xerox e Magefesa, como na masculina, o Arferrol, Dic Breogán e Caixa Ourense. Aquí estamos no primeiro minuto de partido, marcador na súa segunda metade, 37-41, domina de 4 puntos o conxunto lucense, e aí está ese balón perfecto recibido no poste baixo por Chanel Hamilton, que acada o seu punto número 4. Gonzalo Jacala, Heredero, totalmente solo Heredero, acada o seu punto número 14, 39-43, a máxima anotadora do partido, a xogadora do Magefesa Xunca, Sana Heredero, con 14 puntos, seguida de Susana Morán con 11, e aí está a segunda canastra da capitana coruñesa Ánxela Rodríguez. Nieves Gonzalo, Jacala, que ben se foi de Morán, o lanzamento de Jacala non entra, quizás como ten no rebote, tamponou perfectamente Massa. Aí vai ese balón para Chanel Hamilton, a canastra da norteamericana. Empate a 43, non consigue ningún dos dous equipos distanciarse no electrónico. Gonzalo, Jacala, Heredero de 3, non entrou, hai falta. A cuarta de Dolores Buz. Errou o tiro de 3 Ana Heredero, e no rebote Dolores Buz desplazou a norteamericana Chanel Hamilton,
o que provocou que os colexados lle pitasen a cuarta falta persoal. A primeira xogadora que chega a ese número. Aí está a repetición. E vai entrar en pista Olga Moraga. Masa. Atención ao tiro de tres, tripla. Os tres primeiros puntos de Chus Boullón, 46-43. Colócase por diante o conxunto de Autopistas. Se roba tripla agora Lea Jacala. Rebote pro conxunto coruñés. Ángela Rodríguez non entra, rebote Dolores Bulla. Nieves Gonzalo, aí a ven, indicando a xogada número 4 pro seu equipo. Jacala, Heredero porta atrás, busca facerse un sitio, apoyouse no tabuleiro, canastra dan Heredero. O marcador 46-45, Chus Boullón, que recibiu aí un tapón de Dolores Bot. Nieves Gonzalo apurou moita xogada Nieves Gonzalo cando non tiña demasiada opción para concluir ese contraataque. O balón recuperado por o conxunto coruñés. Aí está Hamilton tratando de sacarlle a quinta falta a Dolores Bot. Ballo que se acaba de xogar Xanel Hamilton cando estaba totalmente só debaixo da canastra. Mantense o marcador en 46-45, mantense a igualdade, a vantaxe agora para Autopistas da Coruña cando estamos no minuto 4 da segunda metade. Jacala busca sacar a falta e consigue sacar a falta, pensamos que de Gisela Masa, efectivamente, a dorsal número 14, a primeira. Aí están vendo a repetición. Vaise Dolores Butz ao banco con 4 faltas, volta a entrar Olga Moraga. Xa se quedará no banco coruñés. No inicio desta segunda metade, a súa norteamericana Valerie Whiteside, que ten 4 faltas personais. 3 faltas personais. Anotou os 2 tiros Lea Jacala, 9 puntos. Chus Boullón. Morán. Hamilton. Ese lanzamento non entrou, rebote. Foi para Chus Boullón, consigue sacar a falta persoal de Lea Jacala. É a súa primeira falta. O balón ten que ir á banda e a segunda de equipo do conxunto lucense nesta segunda metade. Masa, Morán, liña de fondo, trata de remontar, balón que recupera Lea Jacala para o conxunto lucense. Nieves Gonzalo, Jacala, Moraga, Jacala, Gonzalo, Jacala totalmente sola de 3, non entra, rebote Izaskun Oteo, lanzamento que se lle sai de dentro, rebote ofensivo para Lea Jacala, faise un sitio, canastra. 46-49, 3 arriba o conxunto lucense. Mantéñense estas mínimas diferencias entre Autopistas e Majefesa. Hamilton, Morán de 3, moi curto ese lanzamento, directamente o balón ás mans de Olga Moraga. Nieves Gonzalo, balón que saca, sacaba para Lea Jacala, que boa intercepción de Chus Boullón, e a falta de Izaskun Oteo será a terceira. Doble troco en Autopistas, entra Maruxa Armenta e Valerie Whiteside, retíranse Gisela Masa e tamén a dorsal número 8, Susana Morán. Pois semella que cando volver a recuperar o balón a xogadora de Autopistas estaba pisando, así que ese balón pro Majefesa, que aí está xogando por medio de Ana Heredero. Moraga, Oteo, meteu a man ben Whiteside,
17 segundos de posesión pro conxunto lucense. Saca Jacala para Gonzalo. Intentaba meter aí un balón pouco menos que imposible para Izaskun Oteo, que ben cortou Chanel Hamilton. Maruxa Armenta, Hamilton, Boullón, Hamilton, Armenta, Hamilton. Pasos indicó o señor Freán. Nieves Gonzalo. Lea Jacala. Heredero. Gonzalo. Moraga intenta facerse un sitio aí, hai falta. Que se lle indica a Maruxa Armenta a súa primeira falta persoal. Protesta o adestrador coruñés Tono Lagares a decisión de Juan Carlos Rodríguez, colexiado principal do partido. Hai dous tiros libres para Olga Moraga. O primeiro dentro, o seu primeiro punto. O segundo tamén. 2 puntos para Olga Moraga, 46-51. 5 de diferencia cando está preparada Ana Simón no conxunto do Majefesa para entrar en pista. Boullón, Armenta, Hamilton, Ángela Rodríguez, intentando aí a defensa de anticipación. Izaskun Oteo non conseguiu roubar, o que si comete a cuarta falta. É a segunda xogadora do partido e a segunda xogadora do Majefesa que cometa a súa cuarta falta persoal. Lembren que a americana Dolores Butt está tamén no banco con 4 faltas. A cuarta falta de equipo do conxunto lucense. Nesta segunda metade intentou unha tripla Boullón, non entrou. Atención a ese contraataque do conxunto lucense. Hai canastra da Heredero. 18 puntos leva anotados esta xogadora. 2.53 do seu equipo. Aí están vendo o perfecto pase e a culminación do contraataque. Mentres en vivo aí o están vendo xogando autopistas. Ángela Rodríguez consigue o seu punto número 6, o 6 anotados nesta segunda metade. Jacala, Simón, que ben se foi da norteamericana, pero aí apareceu Hamilton, colocoulle un tapón. Balón de banda para Majefesa. 30 segundos de posesión. Saca Heredero para Simón. Heredero. Gonzalo. Heredero. Moraga. Heredero ahora quedouse sola da marca e consigue anotar. Aí están vendo a Ana Heredero con 20 puntos, máxima anotadora do partido, 48-55. Minuto 8 desta segunda metade, a recuperación de balón pro conxunto lucense. Que aí está xogando por mediación de Nieves Gonzalo. Jacala, Heredero. Dentro. ...48-57... O xogo está detido. Hai... Semellaba que había troco no conxunto coruñés. Finalmente non foi así, o troco foi no conxunto lucense, retirouse Ana Heredero, máxima anotada do partido con 22 puntos. 12 deles anotados nestes 9 minutos que levamos da segunda metade. Unha xogadora
que o seu adestrador Félix Jordán está dosificando ao longo do partido porque aínda está convalecente unha grave lesión que padeceu no seu xeonllo dereito, perdón, no seu nocello dereito. Vai haber salto entre dous, saltarán Chanel Hamilton e Olga Moraga, aí as teñen. O balón o señor Freán, balón recuperado por Nieves Gonzalo, meteu a man claramente Maruxa Armenta, segundo o señor Freán, a quen ven aí a última en tocar foi Nieves Gonzalo. Así pois, balón de banda para Autopistas. Valory Westside, Hamilton, Westside, lanzamento desta dentro. ...50-57... Gonzalo, aproveitando ese bloqueo de Olga Moraga, vaya tapón lle puxeron, recuperou Moraga, deulle para Jacala no segundo esforzo. Lea Jacala que non agardaba ese pase de Olga Moraga. Errou unha canasta tremendamente doada, recuperou o rebote en ataque, anotou no segundo esforzo, errou ahora Autopistas. Balón de banda para Majefesa. 50-59. O marcador deste partido. E aí está Nieves Gonzalo buscando a Lea Jacala. Pulgar, Simón, Jacala de 3, non entra. Errou ata o momento os 4 intentos que realizou Lea Jacala desde máis alá da liña de 6-25. 50-59 o balón para Autopistas. Aí está Chus Boullón. Ángela Rodríguez, Valory Westside, Chanel Hamilton, voltarán a Heredero a pista. Westside, reverso perfecto desta, non entrou, rebote defensivo con autoridade para Olga Moraga. Ana Simón, que gran pase de Nieves Gonzalo e a falta persoal de Chus Boullón, a segunda. Ahora sí, se solicita tempo morto, Tono Lagares se solicita. Pois os colexiados din que a mesa, perdón, que a primeira falta de Chus Boullón, segundo as nosas notas, xa se sinalaron a falta persoal na primeira metade, pero evidentemente debemos de estar equivocados. Así pois, primeira falta para Chus Boullón, e quen aparece con dúas faltas é Armenta, Maruxa Armenta. Así pois, deixamos a Maruxa Armenta con dúas faltas e a Chus Boullón con unha. Solicitou tempo morto Tono Lagares no minuto 10 desta segunda metade, con un marcador de 50-59. E a preocupación para ese home que ven aí, Tono Lagares, radicará en frear o xogo ofensivo do equipo lucense nesta segunda metade, personificado en dúas mulleres, na finesa Lea Jacala, que leva 13.6 desta segunda metade, e sobre todo en Ana Heredero, que con 22 puntos é de longo a máxima anotadora do partido, e que está novamente en pista. Aí está xogando Autopistas por medio de Valory Westside, buscando a Chanel Hamilton. O marcador en 50-61 é a máxima diferencia do partido, 11 de diferencia. Hamilton, moitos problemas, hai falta. Hai falta persoal no conxunto lucense, vamos a ver a quen se lle indica. A Olga Moraga, a segunda. Restabanlle 4 segundos de posesión. A terceira, perdón, de Moraga. Están as mulleres de dentro do conxunto lucense moi cargadas de faltas personais. Un pase a ninguén de Chus Boullón.
vai a propiciar a recuperación de balón do conxunto lucense. E decíamos que problemas para o xogo interior no Magefesa Xuncas, 4 faltas o Teo, 4 faltas Buz, as 2 no banco, 3 faltas Olga Moraga. De todo isto a falta de 8,5 para a conclusión. Que gran pase de Sonia Pulgar, desaproveitado en primeira instancia pasos por Ana Simón e posteriormente por Olga Moraga. Esta sacou o balón para atrás, pero realizou pasos antes. 50